A ver, no hay que ser gañanes y de la cuenta apurar a Lona. A ver si nos puede fallar ahora aquí el sistema. Toma, entón, cando digamos xa, hai que lanzala dentro da auga, se queres. Non queres? ¿Dentro del agua? Sí. Sí, porque axuda a depurar. Sí, a mí tamén me extraña. No te penses que eres único. Bueno, vamos a hacer Hay muchos. Hay que decir un algo. momento. Decir bocaje. No, hay que decir algo otra cosa. Corceriza. Meter moitos máis no glosario, bocaje. Como era todo eso? Os japoneses non sei que meteron. Lingodango. Boca. Lingodango. Tírame del, bueno. Lingodango. No, podemos facer algo máis simbólico que é depuración, que é o que vamos a facer. Vale, só tira de unha, que saco unha desde aquí e outra dende arriba. Non tires as dúas bolas ao mesmo tempo. Pero así hacia arriba o desde abajo. Así. Vos intentade que caian distribuídas e sobre todo os de arriba que non queden en riba do mato, que queden dentro da auga. Vale. Muy bien. Entonces, unha, No aguanto. dúas e tres. Que salpica. Sí. Joder, es que el impulso hacia arriba no creo que ayude a los microorganismos.